non vai quedar de brazos cruzados. Cantas veces lles ocorreu isto nos últimos 2 anos? Un contratempo que fixo que o menor rematara aquí, sentado nesta marquesiña só e a varios kilómetros da súa casa. Facía o trayecto que fai sempre. Parece ser que na outra parada a conductora avisou a uns nenos que puxeran a mascarilla e tal, e nada, e proseguiu. Hasta que o meu fillo deuse conta que tiña algo mal na mascarilla, rompeuselle a goma, estaba cunha parte posta e coa outra intentando amarrarla. E non lle deu tempo. Foi cando parou nesta parada, dirixiuse a él, foi hasta a mitad do autobús, dirixiuse a él e le dixo: tú que non tienes el castellano, bájate del bus e coges el siguiente. Pois que lle parece a vostede que expulsaran a este menor do autobús? Home, eu penso que o primeiro que hai que plantexarse é a onde vai o neno cando baixan do autobús. Iso é o primeiro. Dicir, o que non se pode facer é deixar o neno pois na calle porque non leva mascarilla. Que quedou ali solo, sin pai, sin cartos. Botar o chaval sendo menor fora do autobús, imagínate que pase despois algo a ese chaval. Penso que igual no autobús podrían levarse unhas cuantas mascarillas para estes casos de emergencia. Home, dende logo que sería unha medida moi oportuna. Daslle unha xa está, non hai problema, o sea, deberían de levar un paquete de repuesto. Meu fillo quedou pálido, vamos, quedou calado e baixou do bus. Non sei se polos nervios ou o medo, simplemente baixou, sentouse na marquesina e quedou aí esperando. Na máis que tiña tarxeta nova, da xente nova do bus con saldo e esperar para o seguinte. Por sorte, un compañeiro tiña meu número de teléfono, que foi o que me avisou e viñen por el. Nós tampouco sabíamos a súa reacción que podía ter, se iba a esperar, porque non teña conocemento de que estábamos informados, ou se iba a empezar a andar hasta casa. Volveu a casa san e salvo, pero o susto non marcha. Pois ele estaba aí coa cabeza agacha e sentado na marquesina e nada, esperando polo seguinte bus. Estaba moi asustado. As máscaras seguen sendo obrigatorias no transporte público, pero debería de haber excepcións? Mira, é unha circunstancia especial. A ver, a fin de contas é unha tontería, porque cando sales do autobús podes estar ca xente toda e non pasa nada. Que faría vostede se fora ese rapaz fillo seu? Hombre, non sei, faría algún tipo de protesta. Penso que debería quedar no ámbito da empresa, no ámbito privado sería suficiente, non? Home, sinceramente, se fora o meu fillo, denunciaría. Porque, vamos, que mo deixen solo ou sola non o vexo normal. É un peligro, a máis co mundo que está hoxe en día aquí. Fun a hacer unha reclamación a Alsa a hora de deixalo aquí o neno e tamén non temos resposta de ningún xeito. Entonces, despois a noite, cando miña muller saiu de traballar, fuimos á Guardia Civil e pusimos unha denuncia. Tamén o equipo de redacción deste programa intentou poñerse en contacto coa concesionaria, pero sen éxito. Pois imos seguir moi pendientes.